5 días consecutivos de cortes na P11 polos continuos asolagamentos esgotaron a paciencia do Concello de Pontevedra. O Goberno local elevará unha queixa formal ao Ministerio de Transportes. E a manifesta pasividade á hora de deseñar e executar as medidas necesarias para solucionar un problema que causa, como tamén moi ben sabedes, moi serios problemas de mobilidade rodada, sobre todo co veciño Concello de Marín, pero tamén a toda a poboación da parroquia fundamentalmente de Lourizán e incluso no centro de Pontevedra. A coincidencia entre as fortes chuvias das últimas semanas e as mareas vivas asolagan a avenida de Marín, o que obriga a cortar o tráfico. Un problema de Vilaverde recorrente, permanente e coñecido dende hai anos. Problema que leva posto en riba da mesa dende hai moito tempo por parte deste Concello que se puxo en coñecemento, se intentou sacar acordos políticos por diferentes vías, pero que a día de hoxe o único que conseguimos é que se nos metese nun lote dun estudo, macroestudo a nivel estatal de non se sabe que. Sobre as posibles solucións, dende o Concello insisten en que non é competencia súa propoñer medidas técnicas para rematar con estas inundacións. É unha solución técnica que terán que estudar os técnicos. Non podemos agora nos aquí sacar da chisteira ningunha ocurrencia por parte nosa. É algo que, como digo, ten a súa complexidade, unha cuestión técnica e que terá que acometer o Ministerio como así lle reclamou dende hai anos este Concello. A voceira explicou tamén que o Concello asistirá á reunión convocada mañá na subdelegación do Goberno en Pontevedra para abordar esta problemática, pero insiste en que a marxe de manobra do Executivo pontevedrés é limitada. Pero vos pensade que o único que está nas nosas mans neste momento, e de aí tamén a impotencia, é regular o tráfico nas rotondas de Manuel del Palacio. E que é o único que podemos facer. Entón, atopámonos con unha poboación, a nosa poboación da zona de Lourizán, que se queda atrapada no tráfico, atopámonos con que non hai saída para Marín, con que non pode entrar a xente en Pontevedra, con que nos atopamos con camións especiais e transportes especiais perdidos por pistas do Regueiriño, por exemplo. Pola nosa parte, toda a disposición a axudar no que poidamos e poñemos os nosos medios tamén para coordinarnos no que faga falta e que nolo pidan. Tamén asistirán a este encontro o Concello de Marín, as policías locais de Pontevedra e Marín, a Garda Civil de Tráfico, a Axencia Galega de Infraestruturas, a Autoridade Portuaria de Marín Pontevedra e a Demarcación de Estradas.